Hai un comentario moi interesante aí que tamén di algo que dixo Fanon que podemos ver nas teorías de Gadamer e dio desde a observación súa da vida que é cando unha ideoloxía se apropia da tradición, da cultura, da lingua. Isto é algo que pasa en Galicia. Cando se apropian unha ideoloxía disto, pasan dúas cousas. E ela dio moi ben. Ou te abandonas a tradición e abandonas iso, porque ao eles apropiarse, parece que se ti queres ou estás aí, atribúeseche cousas que ao mellor non van contigo, sí? Ou úneste a esa tradición performativa, a esa tradición que é un decorado, que non vive, non está viva. E isto podémolo atopar eu agora estou improvisando así, pero podémolo atopar. E a lingua, que eu sí que estuve onte botándolle un ollo, porque Fanon sí que falou especificamente da morte dunha lingua desde esa perspectiva, e disto podo falar. Así como anticipación, eu podo dicirvos que o galego non se vai salvar na escola. A escola, a día de hoxe, está traballando cunha lingua morta. E iso tamén está perfectamente recollido. Mas teño que darlle unha volta. Pero, desde esta idea, veume outra imaxe. Cando eu comezo a observar isto hai uns anos, de esta sensación, non? De porque eu habito esta terra con toda a naturalidade e hai un movimento que di defender a maneira na que eu vivo e eu sempre estou excluída dele. Hai unha exclusión simbólica desde o galeguismo das persoas que vivimos como ese neno, sí, unha persoa como a min, desde a Mesa pola Normalización, porque quería facer vídeos en gallego, chamouseme Random de pacotilla. Pero eu son esa galega que tardei anos en saber falar castellano. Por exemplo, eu non podería explicar, igual que non podo explicar, o neno non pode explicar por que baila, eu non podería explicar por que falo galego. Porque, de feito, eu que tuve que aprender castellano. E leva varios anos, porque eu despois pensei nisto. Eu cheguei á escola, a escola era en castellano, eu non sabía falar castellano. O tema non é se falas ou non falas galego, é que ti vives nesa eternidade, estás inmersa nese horizonte, o que pro galeguismo institucional é horizonte, é a túa vida. E aquí eu creo que o podemos facer moi visual. Están perseguindo un horizonte, pero hai xente vivindo nel e esa xente está excluída. E esta idea da tradición musealizada, folclorización, é ir onde nós estamos, coller anacos, sacalos do contexto, o contexto ese onde o neno baila, outro toca, outro... Sí. E sacalos do contexto. E que pasaría aí? Todo o que xa ti faz sobre diso, estás traballando sobre unha parte morta da tradición, porque ti sacáchela e morreu. Vámoslo ver así, visualmente. Aquí vive, sí, non ten nada de espectacular, é simple, é ontolóxico, é unha maneira das persoas de estar no mundo, pero eu agora quito, para facer o meu activismo, e ao cortar ese anaco morre. Eu aquí podo facer unha palestra, escribir un libro de arredor disto,
é como se eu tivese aí, para que non apodreza, gardo en formol, mas non está vivo. Igual que conto o acontecemento do neno, podo contar outra que tamén explica moi ben o que é cultura viva e tradición viva. Hai un tipo de por aquí que emigrou e casou aló. Casou en Noruega cunha muller de aló. Cando veñen, estamos aí, hai unha xuntanza destas, unha ruada, eles veñen a ela baila aló. E daquela ela chega aquí e ve isto que está vivo, é cultura viva, que acontece, e non a levaron ao Pazo da Cultura, nin a un teatro, nin a unha exhibición, senón só a xuntarse ca súa xente. Non? Eu volvo á miña terra e xuntome ca miña xente, e a miña xente vive aquí e isto é así. E ela observa e métese a bailar. Métese a bailar porque lle gusta bailar. Se non estaría de leria e sería igual, pero como se mete a bailar, sírvenos moi ben para facer unha observación. Esta muller, cando se mete a bailar, e ve como son os puntos, e ela tamén reproduceos, e ela de repente saca un punto, crea un punto, inventa-o, mas non o inventa, non modifica a cultura, senón que ela estaría facendo o que Gadamer dixo que é dialogar coa nosa tradición. Ela non chega a Galicia e mira como se fai. Ela chega a Galicia e mira que isto aquí é así. E ao meterse a bailar, créase ese diálogo. Aquí tamén a idea de que non hai que ser o neno que naceu aí. Cando a cultura está viva, calquera que chega a ela, non lle hai que explicar tampouco. Ti non lle estás explicando, mira, isto é así, aqueles fan, estes... Senón que, ao estar viva, acontece tamén. Esa muller chega de Noruega e hai xente inmersa nun horizonte e ela métese aí. E a cultura vive. Se esa muller viñase vivir aquí, esa muller sí que é difícil de explicar, que vos lo digo eu, que a cousa máis simple é a máis difícil de explicar. Esa muller non herdaría a nosa tradición, non a conservaría, senón que a viviría. E o ela vivir, a tradición e a cultura tamén viven. É ontolóxico. E aquí é onde o galeguismo institucional falla, e, por exemplo, eu vin un artigo dun galeguista que decía, eu son da casta de Castelao, e eu quero defender Galicia e os gallegos. Castelao non sempre en Galiza dixo que Galiza non pode ter castas. Cando un galeguista di eu son da casta de Castelao, está facendo tamén unha apropiación simbólica de Castelao. Castelao é isto que nós somos hoxe. Contradicindo ao propio Castelao, que dixo non podemos ter castas. A casta son esas grupos de persoas que non se mesturan. Neste caso do galeguismo, a casta galeguista non se une ao pobo. Cando di eu quero salvar os galegos, está dicindo algo que xa antes dixo España. E vós non o facedes ben, non? É así. Está facendo algo que antes fixo España, que é non recoñecernos como suxeito político. O galeguista que di que ele é da casta de Castelao
e que el quere salvar Galiza, o seu movimento é o que vai salvar isto, está negando que a persoa galega é un suxeito político. Está tratándonos como obxecto. Precisamente as persoas que habitamos a terra, que non conservamos a tradición, senón que a vivimos, non a explicamos porque nos costa explicala porque é a nosa vida. Está folclorizando, está musealizando, está tratando todo isto como se estivese morto. Pero non está morto. Vive. É algo que está vivo. Por moi galeguista que sexas. Por moito que ti tes que meterte. O galeguismo este institucional parece unha persoa, para usar algo tamén que non sexa visual, que fala do mar, pero non se baña nel. Mira o mar, as olas formanse así, a salinidade é esta, a cor é así debido a as correntes veñen e van por ali, pero non se baña no mar. Explícanos a lingua, explícanos a cultura, explícanos a tradición, pero non se mete aí. E si son casta, precisamente porque non se unen ao pobo. Deixan o pobo a un lado para eles explicar o que é ese pobo. E chámanse casta citando a Castelao, mas Castelao non sempre en Galiza dixo que Galicia non pode ter castas. E iso é autodestrucción cultural. Eu levo toda a vida, non? Vendo que sempre estou excluída diso. A miña maneira de vivir e a miña maneira de falar non val. E observando, e nos últimos anos, xa, porque te das conta, eu vivino en vínculos máis íntimos, non? De xente que aí fora son moi galeguistas, mas non son incapaces de habitar a terra como eu a habito e desprezan. E esta é unha ferida histórica que temos en Galicia, que é a de que non se respete que somos suxeito político, que non se nos trate como a suxeito político, senón como a obxecto a colonizar. E onte foi o que che falaba o castellano, e hoxe é o que te corrixe ao falar, o que che explica a ti a tradición, o que mete a man para coller anacos diso, gardalos en formol e explicalos.